Ola, son Marco Coats, benvidos a miña canle. Vou amosar como quecer o corpo antes de sair facer un pouco de deporte. O ideal é comezar polos nocellos, xirando o pé hacia o exterior. Primeiro un pé e logo o outro pé. A continuación, xuntamos os xeonllos e tamén facemos de forma circular o movimento de quecemento natural xiratorio. Pa un lado primeiro e logo para outro. O seguinte sería a cadeira, o van, coas pernas un pouco abertas, facer o movimento que facemos cun hula hop, un movimento rotativo con suavidade. Vamos incrementando a soltura a medida que nos notemos máis áxis. Isto sería de tronco abaixo, de tronco arriba. Teríamos que comenzar polas muñecas, os cóbados, os ombros, e xa cando temos os brazos ben entonados, darlle un pouco o pescozo, que a cachola vaya rotando e o pescozo con xiros quecendo. Incluso podemos facer que o chin toque o peito para que a caluga estire por completo. Así temos todo o corpo, desde os pés á cachola, pasando polas bonecas, cóbados, xeonllos, chin, todo perfecto e óptimo para facer unha actividade deportiva sen risco de lesións. Vémonos no seguinte vídeo. Un saúdo e bicos.